Eu son Iago Pazos, do Abastos. Son 16 anos na Praza de Abastos de Santiago de Compostela. Hoxe, como cada día, neste paseño polo mercado pola Praza de Abastos de Santiago de Compostela, fixemos esta compra para facer este caldo de gloria. Dende a Casa Rosalía, en Padrón, celebrando o seu aniversario, xa son un lote de anos dende o seu nacemento, lánzanos o reto de cociñar o seu caldo de gloria. Como reinterpretalo ou simplemente como facer esta receita recollida entre líneas no seu poema Miña casiña meu lar. Sempre digo que somos os grandes transmisores do legado de territorio. Como cociñeiros temos esa responsabilidade de decir de onde veñen os alimentos, que persoas hai detrás de cada produto. Tal vez como fixo Rosalía ca súa escritura. Con ela, os seus textos, trasládanos a unha época. Escoitamos as súas músicas, vivimos as realidades, as injustizas, as loitas do país e tamén os seus sabores. O meirande reto desta receita foi saber ler entre líneas o poema e analizar cas técnicas culinarias, cales eran os produtos, como cociñaba Rosalía no seu tempo. Como cociñeiro teño esta responsabilidade de reinterpretar este caldo, pero hoxe tal vez a maior reinterpretación sexa facelo como ela fixo e descubrir que hai moito sabor e que ese caldo subo a gloria. O primeiro, temos o unto, a grasa de porco que cubre o vientre, este sabor umami que tanto deu de comer en tempos de escasez. A grasa secada, ás veces afumada, o que ela chama unto vello. Na receita aparecía a palabra col. Nos tempos contemporáneos poderíamos dicir, sempre tes como referencia que o col pode ser un repolo, pero se botamos a mirada atrás, a col é a verdura, posiblemente o que comían os animais, o que ela tiña na horta, que nos traslada tamén a estes tempos, aos tempos de inverno, tal vez ca primavera. Cando penso na verdura, eu penso nos bertóns, xusto os brotes tenros da berza, cando esta empeza a espigar e nace a flor. Para min un sabor máis intenso, máis delicado tamén. E coido que este caldo de gloria Rosalía fixo con esta berza en flor. É curioso que Rosalía atopou esa moeda. O único que non tiña na casa era o sal, un artigo de luxo, un artigo polo que se pagaba imposto na época e que tivo que ir a un estanco a mercar. Eran tempos nos que non había moita liberdade e algo tan simple como hoxe o sal era daquela casi un artigo de luxo. Na receita atopábamos un cuarto ingrediente non para o caldo, senón para os bolos do pote, esta fariña munda, que non deixa de ser unha fariña branca de millo, unto, verdura, sal. Ela fala de facelo ao lume da lareira. Encendeu un lume, mais nós, nestas cociñas contemporáneas, eu entendo a brasa como cociñar a lume lento. Auga fervendo na pota, un anaquiño de unto xeneroso, dese unto vello. Un puñadiño de sal, ese artigo de luxo, e os nosos bertóns, esta col que ela colleu e apañou da súa horta, que a mí me leva a pensar que isto era xusto nesta época, do inverno á primavera. E agora, lume lento. Hora e media, 2 horas, e ir probando ata rectificar de sal. Todas sabemos que Rosalía sempre foi unha avanzada ao seu tempo. Para mí esta receita, entendida como tal, só con 3 ingredientes, é unha receita contemporánea, aínda que humilde, sen dúbida, son só 3 ingredientes. Esa cociña minimalista que expresa tanto, que fala dun lugar, fala da tempada, fala dun territorio, da cociña da paisaxe, desa gobernanza local, do que ela ten, co que ela tiña, ela fixo. Acaso eso non é a cociña? Acaso eso nós como cociñeiros non teríamos que facer o mesmo?
un plato simple, pero bon. Ese caldo que supo a gloria, o caldo de gloria, non deixa de ser un quenta corpo e alma, non? Ese caldo revolucionario, ese caldo que expresa un acto de rebeldía, pero tamén algo bonito como un acto de satisfacción, de chegar a casa e poder arrouparte co que a terra dá. Para min é un dos maiores xestos e dos grandes poderes que temos nas cociñas, non? O poder de transformación e de xenerar prazer, riqueza aos nosos. No poema de Rosalía aparecía o bolo do pote. Imos facer esta interpretación, e agardo que sexa como ela o fixo no seu día, un pouquiño de fariña munda, un pouquiño do unto derretido e un pouquiño xa do noso caldo, que xa debe estar casi listo. Ese bolo de pote que ao final tamén enche o bandullo. Con isto xogamos, podemos probar un poquinho máis de fariña ou un poquinho máis de caldo, buscando esta textura. Fixen un caldo de gloria que me soupo clamar. Fixen un bolo de pota que era cousa de envidiar. E no poema de Rosalía escoitábamos que ela foi petando polas portas a ver se algún veciño lle daba algo para facer ese caldo. Ela non tuvo tanta fortuna, eran tempos de pobreza, mas eu hoxe imagínome e pregúntome a mí mesmo que pasa se iríamos aos veciños, que nos darían. Estou convencido que os nosos parceiros axudaríanos e daríanos un oso de espiñazo, unha costela, algo de cacheira, un pouco de lacón. Mais eso é outra historia, porque son outros tempos. Si que creo na xenerosidade, no momento no que vivimos, e a cociña tamén é eso, o poder de compartir. Longa vida ao caldo de gloria, bo proveito.